fixo? Que fixo meu fillo? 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 Que fixo? Que fixo? Que fixo meu fillo? Ai, Dios mío, por que me chamen así do colegio? Porque fixo algo, Dios mío, que faría este fillo, Dios mío, que lle rompo os dentes, É que lle vou romper os dentes e a culpa é toda túa, Mari Carmen, toda túa. Pero culpa de que, hombre? De Culpa de que que? os nenos co porro. É culpa túa toda. Porque eu mira que estou farta de dicirlle ao meu fillo, neno, si che dan droga na escola non a collas. E non hai maneira, E onde vai o profesor? Que xa tiña que estar aquí. Onde vai o profesor? Perdón que chego un pouco tarde, son o xefe de estudos do instituto, igual se preocuparon porque os chamei. No, eu non estaba preocupada, estas dúas estaban histéricas, eu estou moi Vale, tranquila. pois tranquilas, vale? Tranquilas, que está todo ben. Os seus fillos son estupendísimos, sanotes de todo, son estupendos. Non andan na droga, nin nada. Non andan na droga, Vale. nin nada, non hai no instituto ningún No, é que eu- foco de drogas, nin nada, É que eu como lle vexo a droga rebento, Non levan as asignaturas completamente o día, non faltan unha clase, fan ejercicio e... Bueno, entonces pa que nos chamaron? Pois... Pregunto, Porque, como sea para levar outra vez de excursión á Ciudad da Cultura, o meu fillo non vai, Non. Hasta que acaben, o meu fillo non volva a pisar aquilo. Temos no o claustro, temos un problema para... Que problema? Que problema? Temos un problema para darlle as notas aos seus fillos. Pero cal é o problema? Que non nos diferenciamos. Non nos diferenciamos. Isto é un... Pero como non os van diferenciar? O sea, usted non sabe quen é o meu fillo? Basicamente, ese é o problema. Non somos quen de diferencialos. Pero entonces sospecho que o que anda na droga é usted, Vamos a ver. Un momentito. Os rapaces de hoxe en día de 15 anos parecense todos entre sí bastante. Non son como os futbolistas do Real Madrid, que visto un, vistos todos. Vale, pero... Diferenciando os que son de color, que eso se distinguen. Sí, vale. Pero digo eu que se non nos diferencia, usted poderá lle preguntar. Podría ser nun caso falando na antigüedad, pero hoxe en día os rapaces de 15 anos só se comunican por sons inarticulados, non? Tipo, dirlle a un chaval, que hora é? Bueno. Dice, que grupo de música che gusta? E dice, literal, y no sé, por eso, dende, para poder poñer as notas aos nenos cativos adolescentes de 15 anos, decidimos entre o claustro xunto ca colaboración da APA chamarvos a vos, os pais e nais destes alumnos, para poder distinguir e que nos axudedes a recoñecer os vosos vástagos. Sí, señor. De acordo? Sí, eu o vástago teño aquí. Non sei se é aquí o vástago. Iso é o bazo. Que é o vástago? Vástago dícese do que ven sendo o seu fillo.
Bueno, e non vou conocer eu ao meu fillo? Home, válgame Dios, o paxaro coñécese pola cagada, O seu fillo non é un paxaro. Non é un paxaro, pero bota no baño hora e media. Algo fará. Eh, Algo fará. sí, o sea... ou sexa... que vostede di que é capaz de recoñecer o seu fillo do resto dos seus compañeiros. Obviamente, claro que sí. Pois ímolo ver. Rapaces, pasade para diante. Aí estamos. Aí o ven, ese é o meu fillo. Este é o meu fillo, aí está o meu fillo. Ah, no, é este segundo. É este segundo o meu fillo. É como eu lle dicía, non é fácil distinguilos, a verdade é que aí os ten, mesma roupa, mesmo todo, e non... Para, pero xa sei, porque eu son nai, e ao ser nai, entendes? O meu fillo sempre leva os calzoncillos por fora do pantalón. Por fora do pantalón, sí. O sea, non por fora do pantalón, claro. veselle a goma do... Exactamente, do pantalón que se lleve a goma. Así que, rapaces, por favor, podedes levantar a sudadera? Atopámonos con este problema e non temos maneira de solucionarlo. Bueno, non pasa nada, vamos facer unha cousa. Que? Vamos a esperar a que veña seu pai, que tamén é fillo del, Ben. e estaba aparcando e dixo que viña ahora, vale? Está ben. Moi buena. Que pasou? Para que chamaron do colegio? Venga. Vamos rapidito que, como pode comprobar pola vestimenta, son narcotraficante. Non teño moito tempo pa isto. Espera un momento. Dígame, que pasou aquí? Pois a Dá, verdade cariño. é que non é difícil de explicar o que... Non é difícil de explicar Un o que... momentito. O actor que ensaiou pola tarde, onde vai? Non é fácil de explicalo, pero o que non temos maneira de recoñecer. Vamos a ver, os rapaces de hoxe en día, os rapaces de 15 anos, non é doado distinguilos dos dos Vai outros. distinguir eso, chaval. Joder, tú non eres capaz de distinguir o teu fillo? Non. Bueno, non exageres, é Non eres capaz de saber cal é o teu fillo? É unha idea teño, e ti? Ti tes idea? Onde está? Este non é noso, Este non é ninguén. Nin de Europa. Este non é. No, daqueles, daqueles que están ali. Que? Aquí os teñen, non? Aí doilles o codo. Sí. O noso é... Ai, non conoces ao teu fillo? Home, que non conozcas aos recanteiros, vale, pero o teu fillo pareceme feísimo, feísimo. O noso é... Bueno, tú és a nai. Se non conoce a nai... E ti eres o pai. Bueno. E eu dixenche que quería unha nena e sacastes un neno. Eu olvidaría, me iría pola nena, e listo, non me... Así pola nena ahora. Eu non me Por dou favor, cuenta ahora mismo. Facemos outro, ese outro que leva a facer outro, media hora. Levará Oye. media hora a facer outro. No, ti leva. levache menos. Canto leva? Colle ao noso fillo inmediatamente. Sí. Dios, é que o día que falte eu, comeos a merda estes dous, A ver, non nos deberían de tomar vostedes así, porque aquí hoxe viñemos a xogar! Aquí
temos hoxe a Moncho e a Gloria, matrimonio residente en Vila de Cruces, que deberían de recoñecer o seu fillo antes de que remate o tempo. Atende. Joder, A ver, o do medio ten a nariz que tiña teu pai, eh? sí. Teban todos o brócoli na cabeza, eso sí. O da dereita ten a caída de ollos que tiña túa nai. Eso non ten que ver, eso pode ser polos porros. Isto Non- tamén é non verdade. Non sabía que túa mãe fumaba, porro. No, el. Vale. Gloria, Sí. Moncho, o tempo Sí, corre. momentito. Vale. Podíamos pedir o comodín do público? Adiante, Moncho. Venga, Está na vamos tua allá. disposición o comodín do público. O que pense que o noso fillo é este primeiro que diga sí. Ben, que diga sí o que pensa que é o do medio. Vale. Hai unha voz discordante. O que pense que é o do medio que diga só. E o que pense que é este que diga su. Estamos empatados. O público tampouco hai que facer caso, que o público é como a que non ten. Vaya, rematou o tempo. Moncho, Gloria. Quedamos cos cartos. Que dis? Pero que dis? Moncho. Parece que hoxe temos o día simpático o noso concursante de Vila de Cruces. Moncho, Gloria, con cal Para. buscadades? É que Vamos tonto- rápido que eu teño que volver ao rodaje de nada. Que tontos somos, eh? Diga. Chamo yo ao móvil. Non. E xa está. O que solle sono móvil, Home, bomba. é que a Xa, ver. pero é que iso non vai funcionar porque non se pode traer o móvil ao instituto. Dices tú. Buah. Non sona, ¿no? No. Neno. Neno, ¿dónde estás? Contesta. Sí? Entón non é este. No, non é... No, no, no. No, estamos e o mas teu pai aquí no instituto. Ven pa aquí inmediatamente. Veña, aí está. Onde está? Na biblioteca. Pero que educación lle están dando? Metido un chaval metido na biblioteca. Ven aí. Hombre, ahora sí, ahora. Venga. Eu quedo cos cartos e xa viñamos sin xogar outra. Aquel, pois, foi o que chamaxe por teléfono, é aquel, non hai é o noso outra. fillo. Claro, non ves? Mira. Que o fomos trasplantar a Turquía, non te acordas? Que lle levamos nesto pelo. É este. Mira aí usted. Bien. Pero, Eu parezco can llamando Mercadona. pero este é o noso fillo, estar seguro. Seguro non. Entón? Porque tú non te acordas unha vez cando tiña 4 meses que vin á casa cun carrito novo. Dixeche tú, que carrito novo máis bonito. Sí. Boa, precioso. E? Foi no supermercado, vi un carrito máis novo, dixi eu, plas, este, pero co neno dentro tamén.